¿Podes parar de darme cospés? Non, pode que ti as pernas tan longas que me maten diante. Como non pares, digo yo a profesora. Non creo que lle digas nada, a que non lleves a decir nada, Vanesiña. Para, fazme dano, es unha idiota. Con que idiota, espera que te pille no recreo. Patricia, es unha buzona, por que non te metes conmigo? E ti por que non pechas esa bocaza? De verdade, é inútil, un día alguén che vai dar o teu merecido. É certo, nunca paras de meterte cos teus compañeros. Cal é o teu problema, nos non che facemos nada. Si, sí, sei que facedes, existides, parece che poupa cousa. Deixa, é inútil. Patricia, podo falar contigo un momento? Non teño tempo, non máis que estou ocupada. Coñeces o irmán maior de Vanessa? Que? Si, sí, Vanessa, a que lle faz a vida imposible. Ten un irmán maior que acaba de sair do cárcere, está moi tolo. Pero que tonterías dis? Seguro que xa lle contou o pa amiga que es. Eu que ti andaría con moito cuidado. Escoita, como non vexe a San Pazo que has ter problemas, es ti, miñoca. Silencio, que te vai oír. Rematou o xogo, vou abrirlle.